O programa de capacitación digital de Vilagarcía inicia novo curso manténdose o obxectivo, fomentar a empregabilidade. Nesta nova edición vanse ofrecer 14 cursos de balde repartidos en 4 bloques temáticos: inclusión digital, ofimática, orientación ao emprego e capacitación avanzada en ferramentas TIC. Prepáranse ensinos ou fórmase en ensinos de conceptos moi básicos e de ferramentas básicas e imprescindibles para a propia comunicación tecnolóxica, formación un pouco máis avanzada que fomente o apoio da capacitación e que sirva non só para o propio desenrolo personal, non senón para esa empleabilidade que moitas veces hoxe en día pídenos que estemos formados digitalmente. Unha das novidades que incorpora o programa deste ano é formación específica na orientación laboral, porque se o que se busca é un emprego, o currículo de toda a vida xa quedou obsoleto. Hoxe en día xa non vale con facer un currículum tipo. Realmente, pois as empresas están un pouquiño cansadas de ver os currículums de sempre. Temos que potenciar realmente pois a nosa marca personal, o noso valor. Entonces o curso vai estar dirixido pois un pouquiño para iso, para diferenciarnos e para que cando chegue o noso currículum a unha empresa, pois sexa noso. Os cursos relacionados coa capacitación en ferramentas TIC chegan tamén con novidades. Este ano introducimos Canva e Geniali, que son dúas aplicacións. Ademais, Geniali é unha aplicación pois española que está dando duro e que funciona moi ben e permítenos facer un poquinho de todo: presentacións, infografías, crear xogos, usalo pois como papás, por exemplo, na docencia dos nenos para que aprendan cousas. É unha aplicación moi chula. O programa formativo que se vai celebrar na aula CEMIN de Matosiños prolongarase dende marzo ata novembro. Na pasada edición participaron en total 450 persoas.